estamos nunha comarca que xa estamos nunha situación absolutamente crítica e de desesperación. Nos temos unha tasa de inactividade que supera a tasa de ocupación, por tanto, esta comarca, se non se ponen medidas urgentes para solucionarlo, é unha comarca que morrerá por inanición, non? E insisto, esta cadea humana fixemos simbolizando, se vai a ser o acto ademais, a unión dos dos estaleiros, porque algo que defendemos o nacionalismo é o complexo integral na ría de Ferrol e ademais con autonomía, porque demostramos ao longo do tempo e ao longo dos anos que temos capacidade, por tanto, esa é a gran exigente. No seu momento representou a puxanza económica desta comarca, hoxe representa justamente todo o contrario, non? A situación de desindustrialización e de deterioro a nivel económico e social e laboral que se está a producir nunha comarca hoxe das máis castigadas de Galiza e que é ademais un exemplo das nefastas consecuencias que para o noso país tuveron as políticas económicas que provenen tanto da Unión Europea como do goberno español, así como tamén da actitude de abandono e de entreguismo da Xunta de Galiza respecto das políticas que provenen, xa digo, do Estado e máis de Europa. Hoxe aquí, detrás das reivindicacións referidas ao sector naval, hai todo tamén un programa de reivindicacións con propostas concretas para diferentes sectores, tanto do marisqueo como do sector enerxético, do transporte, da construcción e demais, que reflexa un pouco unha continuidade dunha iniciativa que tuvemos no seu momento, que foi a Iniciativa Legislativa Popular, onde sabedes que recollimos máis de 31.000 sinaturas de apoio a nivel nacional, que foi debatido a inicios deste ano no Parlamento Galego e que non saiu adiante polos votos en contra do Partido Popular e además que mantiveron en todo momento o goberno galego mesmo non asistindo ao debate de 100 medidas para a creación de emprego no noso país, pois unha actitude de total e absoluto desprecio por parte do goberno galego, xa que nin durante o debate estuveron presentes, non? Entón esta actitude que tuvo o Partido Popular e a Xunta de Galiza respecto a propostas concretas para xenerar emprego no noso país, agardamos que non sexa a mesma actitude que manteñen agora ante nunha situación tan deteriorada como está a da comarca de Ferrol, e a ver se é certo que se toman en serio o problema desta comarca, que sistemáticamente, ademais, os famosos plans de industrialización que se programaron para Ferrol nunca se levaron adiante, nunca se cumpliron. Ferrol é hoxe un deserto industrial e o sector clave para a dinamización do mesmo sigue sendo o sector naval.